por un goberno de esquerdas, pero iso sí, apostaremos por un goberno de esquerdas que inclúa e garantice o desenvolvemento do programa que ten Lugo Novo para as persoas. Non só apostamos pola alcaldía, é que aprobamos o primeiro orzamento da alcaldía de Lara Méndez, pero despois o que si nos topamos foi que o proceso de negociación foi indo cada vez a menos, e teño aquí un documento asinado pola concelleira de Economía, por Ana Prieto, donde, entre outras cousas, para que nos comprometéramos o orzamento do ano 17, se comprometían a eliminar todos os contratos caducados do Concello de Lugo. Naquel momento, según este documento, eran 7. Deses 7 contratos, hoxe hai 44. Ben valeu que Lugo Novo non apostou pola política e pola xestión da señora Lara Méndez. Para Lugo Novo é fundamental, primeiro, facer unha cidade que sexa accesible, que sexa que se humanicen os barrios, que se humanicen os espacios e que sea unha cidade ben dimensionada. Que quero decir? A nos parecenos que o que procede é apostar pola rehabilitación, apostar pola recuperación de espacios que están ahora mismo absolutamente degradados. Podo poñer un exemplo, a Plaza da Liberdade, que é un puro aparcamento, e todo eso permitiría, primeiro, recuperar vivenda. Nos apostamos por censar todas as vivendas vacías que hai ahora mismo, apostar por ofertar vivenda social para aluguer. É unha das demandas máis potentes que ten o espacio dos servicios sociais ahora mismo, é o aluguer de vivenda. E tres, sacaríamos dos barrios moitos focos de conflito. En 2019, maio de 2019, Lugo Novo quere ser forza de goberno, sí, porque nós entendemos que somos unha forza útil, que somos unha forza que pode resolver cousas e que pode ser unha forza política que contrapese un goberno absolutamente incapaz de executar a política do día a día, porque é moi fácil falar de política cando se fala de presentar a maqueta de intermodal, cando se fala do proxecto de rexeneración da antiga residencia sanitaria. É moi fácil falar de desdoblar a Ronda Norte, é moi fácil falar de acabar a Ronda Leste, pero claro, é que esos son proxectos que son responsabilidade do Ministerio de Fomento, da Xunta de Galicia, e que queda moi ben se o partido que goberna aí é da nosa corda, nos dá o parabén. Pero eso non é o que Lugo Novo ve. Lugo Novo quere falar das cousas do día a día, do goberno para as persoas e nas necesidades do día a día. Transporte público, poder ir ao traballo no noso transporte público, aparcamentos, xestión da hora, xestión dos servicios sociais, eso que nós entendemos que é o goberno. Como medidas para a participación no rural, pois efectivamente, elección democrática de pedáneos e consellos parroquiais. Claro, elección democrática de pedáneos para que sexan os representantes dos cidadáns diante da alcaldía, non ao revés, porque agora mesmo temos un sistema no que o pedáneo, digamos, que é o brazo alargado da alcaldía. Non, nós queremos xusto a cuestión inversa. E despois, no casco urbano e na participación da organización diaria, entendemos que hai que activar a participación nos consellos sectoriais para que o movimento asociativo poida participar, poida aportar as ideas de veciñas e veciños, pero en consellos sectoriais vivos, nos que non sexan simplemente rendición de contas. Pero unha das cuestións fundamentais é que será a primeira que poñeremos riba da mesa é resolver o conflito de persoal do Concello. Cando nós fixemos esa proposta, non era unha proposta feita ao albur, sino que estaba ben estudada, ben meditada, efectivamente, falada con José Vázquez Portomeñe, analizada con bastante xente que traballa no Concello, e pareceu-nos que era a única que podía desbloquear a situación actual. Na situación actual, o descontrol no Concello é absoluto. Nin hai control horario, nin hai jefes de servicio nos distintos servicios, nin hai promoción de ningún tipo, non hai absolutamente nada de orden e control dentro da casa consistorial. Polo tanto, para nós, de pouco sirve falar de moitos proxectos se despois quen ten que leválos a cabo, porque os 25 que se senten no salón de plenos, goberno incluído, poden ter moitas ideas. Pero quen ten que trasladar esas ideas, executalas e puñelas en funcionamento, vai ser todo o personal administrativo do Concello de Lugo. Comunicámolo por escrito á alcaldía pedindo unha reunión para explicarlo e para que o puxera en marcha. De todo, insisto, foi moi positivo, entendemos que é unha excelente medida, pero falta unha parte, que a actual alcaldesa, a min personalmente, un día díxome que non podía atender a petición porque non había conflito.
Para Lugo Novo, o diseño que plantea para a cidade, para os próximos 4 anos, é o noso programa, que é a cidade, as persoas e o goberno. Parécenos que hai que traballar nos tres campos e que Lugo Novo pode traballar na cidade para mellorala, como comentábamos, en accesibilidade, en facela máis bonita, en facela máis cómoda, en apostar pola peatonalización, en apostar por un transporte público eficiente, pero tamén podemos traballar no plano das persoas, sobre todo traballar cas persoas máis vulnerables, porque os servicios sociais son para iso, para axudar as persoas realmente en risco de exclusión social, a persoas con problemas serios e que hai que atender de xeito eficiente e inmediato. Lugo Novo aposta por un modelo de servicios sociais no que haxa unha soa ventanilla de recepción de cada caso que permita que unha persoa dirixíndose a ese punto teña toda a información para o caso a tratar. E despois, en canto ao goberno, xa acabamos de comentar, fundamental arreglar a casa. É dicir, ou se resolve o conflito de laboral, ou o resto, dificilmente se pode levar a bo porto. E dous, a parte de goberno ten que ser áxil, eficiente e, sobre todo, ten que estar centrada no orzamento de Lugo, que non está mal, que son preto de 100 millóns de euros. E para rematar, a universidade. Unha das pezas fundamentais do Lugo do futuro é o campus universitario. O campus universitario por prestixio, o campus universitario por investigación, o campus universitario por impacto económico.